ver, non sei a vos, mas a min os produtos culturais que levo consumindo toda a miña vida levan moldeando o decrépito ser humano que son hoxe en día. E obviamente a música non é unha excepción. Hoxe vou estar falando dos discos que me marcaron a vida. Non necesariamente os meus preferidos, mas si os que me fixeron resetear de algún modo a miña percepción da cultura e da miña visión da categorización do mundo en xeral. Un disco é moito máis que unhas cancións portas xustas e ala. É un extracto que apela a unha realidade paralela, ou non, coa súa propia interpretación e recombinación das realidades. Vou ir por orde cronolóxico porque me parece que é o que faz máis sentido. Oques, pois empezamos, é así. E moito obrigado a toda a xente que me apoia en Patreon e así. Patreon é unha plataforma de suscripción onde estou e estarei subindo contido exclusivo tanto como a de YouTube, como do meu podcast Aire o Mío, como as sorpresas, convidades e regalos exclusivos e extraordinarios, así que mirade por aquí e así. Para o primeiro capítulo deste vídeo temos que remontarnos a 2007, ou sexa, hai 3 anos, para chegar ao sexto álbum de estudo de Björk. I am leaving this harbor. Volta foi o primeiro disco dela que experimentei a tempo real. Unha vez vira o vídeo de I Miss You e recordaba ter medo, puto medo. O son era caótico e non podía comprender quen podía escoitar esa música. Mais unha vez, en 2006, estaba a ver a televisión e anunciaran o que era o primeiro videoclip en 3D. Que non sei se será certo que era o primeiro vídeo, pero whatever. Esta canción é unha oda a toparse a un mesmo a través do descoñecido. I feel at home wherever the unknown surrounds me. É instintivo, cru, tribal e reivindica a cultura e a mitoloxía islandesas. Por certo, teño un vídeo onde a Björk fala de islandesidade e así de miralo. Tamén che digo, para ser honestos, este non é o meu disco preferido de Björk, mas sí que marcou moito a miña existencia preadolescente como o primeiro que escoitaba despois de Bisbal, Chenoa e Chayanne, e así, basicamente o primeiro que escoitaba por vontade propia. Por que fala mal de Chayanne? Cuso. Este disco, ademais de ser épico, tribal e polar, tamén ten sitio para facer apoloxía das bondades dos movementos independentistas. Neste caso, dos faroeses e dos groenlandeses. No seguinte capítulo vámonos ao 2009, ou sexa, hai 3 meses. Creo que moita xente coñece estes señores, non? Diane Ward, non sei African. Este disco, aínda que con éxito internacional, foi xusto antes da revolución que foron I Think You Freaky e Babies on Fire. Mais é que, meu Deus, cada vez que recordo a primeira vez que vin isto... É que era todo como unha sensación de medo, de rexeitamento, de alucinación, de noxo, mas ao mesmo tempo non podía parar de velo. Con Diane Ward tamén descubrín o Afrikaans, unha lingua xermánica que nasceu da mistura do neerlandés e do inglés coas linguas autóctonas do que hoxe en día son o sudeste de Sudáfrica. Foi cando empezou realmente o meu interese polas linguas. Video game, I maintain when I'm in the zone. One player, one life in the mark, remember the dog. Go ninja, go! No fucking it down, I'm cutting down anyone of my parts trying to fuck up. Ao ver o que para min naquel tempo me parecía unha tolería de combinación. A ver, ainda non sabía o que eran as linguas crioulas, nin como se formaban as linguas, e nin as manifestacións culturais contemporáneas, pero bueno, pe iso. Este foi tamén o meu primeiro contacto con artistas africanos, ainda que a ver, son brancos. Un pouco privilexiado sempre se foi. Mais a referenciación e a apelación á cultura sudafricana, da que eu era totalmente ignorante, pasada polo filtro destes xenios, aínda me fascina hoxe en día. Estes, ademais, apelan constantemente á self-culture, algo parecido ao white trash americano, parodiándoa e replicándoa a partes iguais. Mais para min foi o trampolín para empezar a interesarme por culturas periféricas e a empezar a entender a correlación e a extrapolación de problemáticas que se repiten ao redor do mundo con diferentes nomes.
I know it sounds strange, but I used to count change on the counter e pick and buy. Chegamos xa aos 2010s, e imos ao álbum que, según Pitchfork, ten a mellor canción de esta década. Pois sí, obviamente, Visions, de Grimes, 2012. This was like the first time I sat down and made an album where I was like, maybe some people will actually listen to this, besides like my social circle. I did truly go insane during the making of this album, I will say. And I think it turned out, yeah. Ou sexa, é que Visions. Obviamente, para falar de Visions, hai que falar de Genesis. Hai que falar de Brucandi. E hai que falar da jorra de Pussy. E sabedes cantas horas estiven na internet buscando esa fucking jorra? Ou sexa, este disco é o epítome, é o máximo expoñente do hipsterismo 2002. E non falo de tipos... E non estou falando de tipos heteros con barbas e camisas de cadros. Por aí sí que non paso. Eu churrasco ao forno, non como! Ou sexa, nin de XX, nin o Skrillex, nin hostias. O hipsterismo de verdade foi Grimes. Hoxe en día evolucionou en un ser un pouco máis turbio, pero, falamos do disco, falamos da obra. Post-internet e serial pop son as dúas categorizacións que máis se repiten para categorizar a obra desta pava. Todo! E cando dixo todo, este disco, como a maioría dela, foron escritos, gravados, producidos, masterizados, ilustrados e dirixidos por ela. Que, a ver, isto se cambiou un pouco, pero na época ela foi o epítome do movimento DIY. Ademais, a Pitchfork escolleu Oblivion deste disco como a canción dos anos 2010. Unha canción na que describe unha violación que sufriu. Ou sexa, podesme decir o que queirades esta pava, mas a súa xenialidade e a legitimidade da súa obra son intocables. Por favor, tomemos aire para falar dos deuses da música pork, do trash extremeño, dos ganglios, de los ganglios. Mensajes atrevidos. Mensajes atrevidos. Ya me he hecho alguna paja. A obra e xenialidade de Xorxe Tétanos permanece inigualada. A min desde pequeno sempre me chamou moito a atención como estamos escoitando todo o día música coa mesma temática pseudo-romántica e idealista, mas non podemos tomar como lexítimas as apelacións cómicas dun produto cultural. Esta xente reivindica desde a parodia e o realismo máis cru da tosca realidade a súa experiencia e o seu universo creativo. Forraje por la mañana, zanahoria al mediodía. Y después de la batalla, azucarillo. Non sei vos, pero eu estou hasta a colloada de escoitar apelacións en produtos culturais a Nueva York, a London, a Madrid... Por favor, quero saber máis sobre Extremadura a través da cultura que consumo. E quen di sobre Extremadura di tamén de Logroño, di tamén de Sicilia, di tamén de Kiev, di tamén sobre o Oblast Autónomo Hebreo. Esta xente reivindica outra vez a cultura periférica e a grandiosidade do acutrés do cotián. Soy extremeño, tengo derecho a meter un buitre negro en una canción. Ah, é certo, e teño unha cover da súa canción Viejo Sátiro e Hipertenso. Que tempos, Duplicar el espacio, poniendo un espejo. Los arquitectos, qué personajes. Pois mira, douse a casualidade de que collín outro do mesmo ano, 2014. Por favor, apreciemos a baddest bitch of them all, o exuberante caos de Miss Banks. A Celia Banks foi e é unha das figuras máis controversicas da escena musical, mas sabemos que sempre di a verdade, casi sempre.
Esta señora na súa música mezcla o house, o dubstep, ritmos afrocaribeños para crear unha combinación e unha obra únicas dentro da súa escena. Sen dúbida ninguna, unha das poucas persoas que realmente é transgresora dentro do xénero. Aparte de ser a mellor rapeira que existe hoxe en día. E non estou falando da mellor muller rapeira, falo da mellor. Sobre o seu controversico paso por Twitter, podería decir moitas cousas para legitimar a súa narrativa e estilo editorial. Mais Katia dixo todo antes que a mí. Azalea. Oh, I love her. You know, she's wearing Okay. Bacala, good for her. You know what? See, this is the thing. It's like I don't find her problematic because I just think she's one of the girls, and when she says like fag, I feel like it's a gay person saying fag. If I I don't know. could be so bold as to compare these two, you know who I want to listen to? You know who I want to listen to? You know who has something interesting, compelling, and provocative to contribute to the national and worldwide cultural discussion? This hoe, not this fucking bitch. Yeah, she's not perfect, nobody is. But a black woman who is literally displaying black excellence, creativity that is unmatched by her peers, and has some, and to boot, kills chickens in the name of witchcraft? Mama, I have all the time in the world for you. Ainda que tamén che dixo, eu se fora vos googlearía todos os seus beefs e todas as súas liortas, porque vamos, ningún ten desperdicio. Ou sexa, o seu inxenio e audacia non están solamente na música. E o seu intento de resucitar o seu gato morto cosendo, ou sexa, vamos. Ademais, todos deberían escoitar o seu último single, Fuck Him All Night. Alexa, play Fuck Him All Night by Azalea Banks. Alexa, play Fuck Him All Night by Azalea Banks. Here's Him All Night by Azalea Banks on Amazon Music. Seguimos con Arca, de Arca, publicado en 2017. Ainda que acaba de sacar un disco ano pasado con unha colaboración de Rosalía. Estamos bendecidos, aquí con mi alma estamos bendecidos. Bendecida, tú estás bendecida. E acaba de anunciar a súa colaboración con Azalea Banks. E acaba de sacar o seu single con Sia. E acaba de anunciar un novo álbum. Que sí, que a rapariga esta non para. Eu coñecina como creo que en 2013 ou algo así, cando sacaba cancións infumáveis de media hora. E por facer videoclips que daban putísimo medo con bebés amorfos bailando. Ah, e por coproducir os dous últimos discos de Bio. Arca é unha produtora, cantante e música venezolana que é a vanguarda da escena contemporánea. A súa música é unha mezcla de caos e contorsións electrónicas impregnadas de todo tipo de influencias e músicas latinas. E que quede ben claro que é venezolana. ¿Por qué no reflejas algo más de Venezuela en tu trabajo? Ok, esto es importante, esto es una pregunta que me encanta. Porque yo he estado esperando años para yo ponerme a hablar de la cosa. Mira, Venezuela, mi patria querida. Para mí Venezuela está en todo lo que hago. Yo, cuando yo me pongo la bandera de Venezuela, yo no lo hago por ninguna otra cosa, sino por orgullo de ser venezolana. Para mí, la referencia de la tonada de Simón Díaz, del tambor venezolano, de las gaitas. Yo crecí en grupos de gaitas, en 2 grupos de gaitas. A mí, bueno, 3. Al colegio donde yo me cambiaba me metía en el grupo de gaitas, porque yo era con el furruco. Yo toco furruco. La gente no lo sabe. No importa. Nesta canle amamos unha icona patriótica venezolana. Este disco foi a primeira vez que cantaba explícitamente e aparte en español. E onde a influencia das músicas coas que medrou se pode ver e escoitar claramente. Mira que reviento por dentro. A ver, agora vendo en retrospectiva, esta inclusión era o primeiro paso para a tolaina por-requetón experimental que é o seu último disco. Mami, quiéreme que trece, ella se lo merece, mira cómo se crece. Ella vino caminando desde su casa. Ah, é certo, e acaba de facer un icónico remix da canción Rain On Me de Lady Gaga e Ariana Grande. Mételo, sácalo, mételo, sácalo.
E por último temos, xurche que me emociono cada vez que teño que falar desta persoa. Sebdalisa é a nai que nunca tive. Sebdalisa é a irmán que todo o mundo merece ter. Sebdalisa é a amiga que todos merecemos. Sebdalisa é a icona que levo toda a vida esperando. A serio, que non podo describir o hipnotizante que é a simple presencia desta señora. Este disco, Shabran, significa Cores da Noite en farsi, a súa lingua materna, xa que nasceu en Teherán, mas vive desde os 5 anos nos Países Baixos. Este disco é valente sen ser pretensioso, é cru, puro e complexo, é melódico ao mesmo tempo. É experimentar un ritual e un embruxo no medio do deserto. Mas deixándome de parvadas abstractas, gustaríame enfocarme en algunhas das cancións. Gustaríame falar de Golebi Goldum. Unha canción en farsi que é unha cover de Gogosh, unha cantante iraní famosa nos 70 que tivo que deixar a súa carreira musical coa explosión da primavera árabe debido á prohibición da música interpretada por mulleres solistas e acabou finalmente emigrando a Canadá, onde reside actualmente. Gustaríame tamén falar de Row, unha das cancións máis potentes e menos melódicas do disco, que ela mesma describe como feminidade en estado puro. E tamén The Darkest Hour, onde fala de ser unha muller perfecta nun mundo perfecto. You're the nightmare, and I'm the dream. It's a perfect world. Integrando no seu videoclip deseas de mulleres de todas as partes do globo, con todo tipo de etnia, trasfondo cultural e religioso, recopilando a diversidade e universalidade da experiencia feminina no planeta no que vivimos. E non só isto, eu ainda estou asimilando e escoitando cada día Shabran, e xa ven de anunciar unha nova era na súa carreira. Mira o que che digo, se Sebdalisa me ven agora a decir que teño que morrer pola súa obra, eu non o penso dúas veces. Bom, isto é máis ou menos todo. Espero que vos gustara algunha desta xente e que vos inspiren e que vos inflúan e que interfiran na vosa configuración humana e así. Moitos bicos e así, e pasadvos polo meu Patreon, estarei sacando cousas novas ali e antes de tempo que en YouTube e así. Estarei facendo dentro de pouco un vídeo cos discos en gallego que me marcaron a vida. Podedes facerme propostas de discos en gallego e así. A quen non le va a gustar unha gallegada? A quen non le va a gustar? Ala, agures e así, tade atentes e obris por mirar cousas. Chaos, bicos.